O Inorde, como ente xestor que é, vén de reunirse cos xeodestinos Manzaneda Trevinca, Terra de Celanova, Serra do Xurés. Dúas realidades moi distintas en as que hai que ter en conta tamén as actuacións previas levadas a cabo. No caso de Manzaneda Trevinca, a idea é traballar cos 12 concellos implicados de xeito conxunto para comercializar o produto. Dous eixos fundamentais nos que imos traballar van ser natureza, incluindo baixo ese paraugas todas as actividades que pode haber e que van a ser punteiras nese destino, nese xeodestino, desde actividades en alta montaña, destinos Starlight, como é o caso de A Veiga, numerosas actividades que como un elemento tractor nos vai ofrecer a estación de montaña aberta durante todo o ano, non pensando exclusivamente na neve, actividades en kayak, de bicicleta e demais, pero tamén un destino enogastronómico punteiro, como tanto con gastronomía de interior como a propia oferta de enoturismo que ofrece o Val de Sil ou que pode chegar a ofrecer nun futuro. No xeodestino Terra de Celanova, Xurés, 14 concellos, hai un traballo previo feito sobre uns produtos turísticos innovadores que empregan as novas tecnoloxías. Un exemplo é o geocaching. Un produto que está dirixido a toda unha comunidade crecente, tanto a nivel nacional como internacional, e que nos pode xenerar, por exemplo, un turismo familiar. Trátase dunha actividade na que estes usuarios procuran a caza de determinados tesouros, por decirlo de alguna maneira, e esos puntos están xeolocalizados nese territorio, facendo un percorrido por diferentes rutas en todo as dúas comarcas, tanto a de Terras de Celanova como a da Baixa Limia, e así se poden chegar aos distintos municipios e concellos para lograr encontrar ese tesouro e eses usuarios rexistrar aí esa localización.